Bueno, continuamos. Proposición non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Popular, por iniciativa de don Rubén Lorenzo, sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha no que atinxe o impulso da investigación e do aproveitamento dos recursos mineiros e das materias primas estratégicas. Formulouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Lorenzo Gómez. Ben, moi bo día a todos e a todas. Gracias, presidente. Eu tamén quero saudar aos alumnos dese Colexio Cristo Rei de Oleiros e tamén supoño que virán acompañados dos seus mestres. Un saúdo moi agarimoso e benvidos ao Parlamento, que é a casa de todos. Señorías, acabo de decir o presidente, Galicia é unha terra de oportunidades. En Galicia, a minaría non é unha moda nin un capricho. A minaría ten que formar parte da Galicia do futuro, mais tamén é unha tradición, é economía real e é emprego. É parte integral da nosa identidade produtiva e, sobre todo, é unha oportunidade estratégica que non podemos deixar pasar. Segundo a última estatística mineira de 2023, Galicia representa o 9,5% da produción mineira de España. Somos líderes en pedra natural, somos a cuarta comunidade en valor de produción con 337 millóns de euros e a segunda en emprego mineiro con máis de 3.700 traballadoras directas. Isto non son discursos, isto son feitos. Todo isto, señorías, é gracias a unha aposta clara da Xunta por unha minería sustentable e respetuosa co medio ambiente, coas persoas e tamén co noso patrimonio. Así o demostra a Lei de Recursos Naturais, que garante que calquera proxecto mineiro xere riqueza social e economía no noso territorio. Complementariamente, a Lei 5/2024 recuperou ese Consello da Minería de Galicia e promoveu a figura dos municipios mineiros, dando voz aos concellos nun marco de minería sustentable. E non nos quedamos aí. O proxecto da Lei de Acompañamento dos Orzamentos 2026, aprobado onte mesmo, por certo, sen apoio dos grupos da oposición, regula os plans de inspección de seguridade mineira e seguimento ambiental que pretenden ordenar e reforzar as tarefas de inspección das explotacións, garantir o cumprimento das declaracións ambientais e elevar os estándares de seguridade no traballo. Galicia, señorías, está a facer os deberes. A Galicia calidade levámola en todo, levámola ata na terra que pisamos, porque Galicia está sentada en riba dun tesouro. O estudo elaborado coa USC, no que se dou conta o mes pasado no Consello da Xunta, confirma que Galicia alberga 18 dos 34 elementos críticos identificados pola Unión Europea cun valor económico estimado entre 25.000 e 45.000 millóns de euros. 5 corredores principais concentran este potencial repartidos por todo o territorio. En Santiago Louro Lalín podemos atopar cobre e cobalto. No Cabo Ortegal Moeche, cromo e platino. En Penouta Forcarei, tantalio, niobio e litio. En Sanfín Santa Comba, wolframio e estaño. E en Vigo, Tui, Porriño, terras raras claves para a transición enerxética. Señorías, Galicia está literalmente sentada en riba dun tesouro estratégico para Europa. E hai quen pretende que o deixemos soterrado, mentre seguimos importando de China o 98% dos minerais que necesitamos. Isto, señorías, non é ecoloxismo. Isto é un autoboicot que hipotecará o noso futuro. E aquí ven a parte dura e irónica, porque mentres Galicia aproba leis, regula inspeccións e fai estudios rigorosos, hai partidos que seguen instalados no discurso do non. O non á minería, o non á investigación e o non á innovación. Señorías, o problema non é que digan non, a iso xa estamos afeitos. O problema é que non propoñen nada,
Prefiren vivir nun mundo máxico onde os móviles, os coches eléctricos e os paneis solares aparecen por arte de maxia, sen minerais, sen terras raras e sen cadeas de suministración. Isto sí que é ciencia a ficción. E a ironía é que os mesmos que se opoñen á minería son os que logo fan vídeos en redes sociais cun móvil, iso sí, fabricado con litio, cobalto ou tántalo, pero é un móvil. É China, efectivamente, señor Golpe, pero ese é un móvil que contén materias que vostedes deberían de ser conscientes de que son extraídas sen ningún tipo de garantías ambientais, nin moito menos garantías sociais nos países de orixe. Iso non é coherencia, señorías. Iso é hipocresía con maiúsculas. A nosa iniciativa, por todo dito, presentámola sustentada en 3 piares moi claros. Por un lado, recoñecer a importancia das materias primas fundamentais e estratégicas para reforzar a autonomía e reducir a dependencia exterior. Supoño que isto é algo no que todos estamos de acordo. Continuar coa axenda iniciada este 2025, como convocando concursos de dereitos mineiros caducados para impulsar a investigación e o aproveitamento futuro destes recursos e instar ao Goberno de España a que recoñeza explícitamente estas materias primas como recursos de primeira necesidade e carácter estratégico dentro da Recapi, porque neste asunto, señorías, todas as administracións temos que traballar conxuntamente. E Galicia vai por diante, porque mentres outros se dedican a repetir o non, Galicia xa ten proxectos en marcha. A mina da Penouta en Viana do Bolo, o complexo de litio Alberta entre Pontevedra e Ourense e a mina de Doade, considerada estratégica pola Unión Europea. Polo tanto, Galicia non improvisa. Galicia ordena, regula e planifica. Galicia fai o que Europa pide, garantir unha suministración segura e sostible de materias primas críticas. Galicia, neste asunto da minería, tamén aplica o sentidiño. Señorías, negar isto é negar a realidade. Galicia ten recursos, ten un marco normativo estricto e ten tecnoloxía limpa para facelo ben. O que non ten é tempo para perder en discursos que nos condena á dependencia. É curioso que os independentistas traballen para que sexamos cada vez máis dependentes. Decía Bernard Shaw que o progreso é imposible sen cambio e aqueles que non poden cambiar de opinión non poden cambiar nada. Pois ben, hai quen segue ancorado no inmobilismo, incapaz de aceptar que sen materias primas críticas non hai futuro. Por iso, lles digo con firmeza que se queren seguir sendo o partido do non, alo menos teñan valentía de recoñecer que o seu non é un sí á dependencia de China, é un sí á vulnerabilidade de Europa, é un sí á hipocrisía de vivir rodeados de tecnoloxía mentre rexeitan que Galicia poida producir de forma sostible os recursos que esa tecnoloxía necesita. Señorías, esta iniciativa é apostar polo futuro de Galicia e tamén polo futuro de Europa. É apostar pola soberanía, polo emprego, pola innovación e pola responsabilidade. Invítolles a que apoien e por unha vez muden ese non a todo por un sí ao futuro de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lourenzo. Ten agora o Grupo Mixto non está. Ten a palabra polo Grupo dos Socialistas de Galiza, a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señor Lourenzo, casi choro con ese discurso grandilocuente, casi choro. O tesoro de Galicia, que o Partido Popular converte en lixo en moito dos territorios, ese tesouro. O Grupo Popular pretende nos traer aquí unha iniciativa para presumir
de que a política mineira en Galicia é sostible. Pero a realidade é contundente. Galicia non ten hoxe unha política ordeada, planificada nin segura, e iso é responsabilidade exclusiva do goberno galego do PP, porque non hai planificación, non hai control medioambiental suficiente, non hai retorno social no territorio, sobre todo non hai un modelo que dé a confianza ás empresas mineiras sostibles e serias nin ás comarcas afectadas. Nós, as socialistas de Galicia, temos a firme convicción, e sempre o dixemos, que todo proxecto industrial, eólico, mineiro, que queira implantarse aquí en Galicia, ten que cumprir as tres condicións unidas: sustentabilidade ambiental rigurosa, a sustentabilidade económica, que é moi importante, e a sustentabilidade social, a aceptación do territorio, que participe dende o minuto na planificación desas explotacións mineiras e dos nosos recursos mineiros. E sempre o dixemos, sen excepción, porque somos coherentes na política. Tes patas da mesma mesa. Que o goberno galego é opaco e moi pouco transparente na tramitación das autorizacións mineiras, de permisos de investigación, de permisos de explotación, é un feito certo. Pero tamén é certo que para os socialistas de Galicia, tamén o dixemos moitas veces, hai unha liña vermella que tampouco vamos poder pasar, como é inadmitir de plano proxectos mineiros. Sen unha avaliación, evidentemente, para nós o límite negativo e positivo sempre vai a estar no cumprimento da legalidade estrita. É certo que a minería é estratégica para Europa, como se recolle no novo Regulamento Europeo de Materias Críticas, para gañar precisamente esa autonomía tecnolóxica frente a terceiros países, facilitar a transición ecolóxica, así como preservar os nosos valores e principios democráticos europeos que están en xogo polo crecente extrema dereita no contexto xeopolítico mundial que se está xogando no tableiro a nivel mundial. En Galicia, no sector da minería, como nos colle? Pois, bueno, como sempre, co pé cambiado. A máxima do goberno galego do PP é a improvisación, comezar a facer a casa polo tellado, non hai planificación de base, non sabemos que dereitos mineiros están caducados, que non, cales están inactivos, cales non. Por qué? Porque non se fan as cousas ben, sempre a golpe de improvisación. Galicia falase de que realmente non ten un modelo mineiro. A proba é que está sen aprobar un plan sectorial mineiro que se prevé na Lei de Ordenación de Minería de Galicia de 2008. Unha lei do goberno bipartito presidido por Emilio Pérez Touriño. E digo porque a Xenda Mineira Sostible 2030 non é un plan sectorial eólico, non fai zonificación territorial das explotacións dos recursos mineiros en zonas de sensibilidade ambiental en aptas e non aptas. Non é, e por tanto, ese instrumento é imprescindible que se aprobe, señor Lorenzo. E despois falaba da Lei de Recursos de Galicia. A sociedade híbrida de colaboración público-privada que controla a Xunta pola porta de atrás Recursos de Galicia, que privatizaron os nosos recursos naturais, o vento, a auga, as minas. Desconfían do público, señor Lorenzo, desconfían dos empregados públicos que podan facer ese traballo. Outra proba, o proxecto de lei, o proxecto de lei de medidas, se vai dicir, aprobouse onte, pero ainda non está no DOGA. Que fan ca inspección mineira? Externalizar organismos de control autorizado. E a inspección mineira é un exercicio de autoridade pública que non se pode externalizar. Evidentemente que pode haber algún tipo de recurso de inconstitucionalidade por ese tipo, porque fan as cousas mal. E o di o artigo 9.2. Non se pode externalizar a inspección. Por qué? Porque é un exercicio inherente á autoridade pública que ten que exercerse polos funcionarios públicos. Externalizan a empresas privadas. Temos moitos exemplos de xigantes con pés de barro. Como non vamos desconfiar do goberno galego? Falan do Tesouro de Galicia. Voulle poñer exemplos. Mina de cobre de Pino Touro, en San Rafael, ahora o novo proxecto. O 31 de marzo de 2025 a Fiscalía notificou a imposición de penas de 2 anos de cárcel e inhabilitación especial para o exercicio de calquera actividade mineira na mina os propietarios da mina de Touro e Pino. A solicitude de Fiscalía é para explotacións
galegas, que é propietario do 80% dos terreos onde se localiza a mina de cobre San Rafael, ese novo proxecto que se pretende reabrir e que foi declarado PIE polo Consello da Xunta. Literalmente, que di a Fiscalía, non tomaron ningunha medida correcta por os altos contidos en metais pesados extremadamente contaminantes e con risco certo para a saúde das persoas. Apertura de xuízo oral por un delito medioambiental agravado con perigo certo para a saúde das persoas, señor Lorenzo. Mina de cobre de San Rafael en Pino, Touro. Segundo, hai que ter callo para falar da mina de Penouta de Coltán en Ourense. Hai que ter callo, pero falou vostede. Tamén fallaron de maneira escandalosa o deber de sisilo no goberno galego, tanto para conceder o permiso de explotación, cando xa se coñecían os perigos de contaminación, como para otorgar a esta mina unha vía positiva. As cuadrículas mineiras de explotación se estendían a cota cero da rede Natura, cota cero da rede Natura. E o máis grave, de novo, análise físico-químicas efectuadas pola Confederación Miño-Sil, non por Augas de Galicia, era competencia da Confederación, pero a que alerta de o perigo grave para a saúde pública. E que temos? Abríronse dilixencias penais por delito medioambiental agravado contra a mina de Penouta. Segundo caso. E mentres que fixo o goberno galego? Tirar balóns fora e deixar a 120 familias en Penouta sen traballo, señor Lorenzo. Podemos seguir con estes gigantes con pés de barro, Sanfins, Corcoesto, coñecendo todos os antecedentes, como vamos confiar do goberno galego, de que van a facer as cousas ben? Evidentemente, o modelo mineiro do PP é extractivo para o territorio, regresivo para o rural, e isto clave, as comarcas que soportan impactos mineiros non están recibindo ningún tipo de impacto positivo, nin ingresos, nin infraestructuras, nin proxectos de futuro, nin traballo equivalente a todos os recursos mineiros que se están explotando. O rural galego está cansado de que lle pidan sacrificios e nunca chegue o retorno. Cansado de que os beneficios queden lonxe e os riscos queden na casa. Un modelo mineiro ordenado, pedimos nós. Por eso, que presentamos a nosa emenda, planificación seria, aprobe dunha vez o plan sectorial mineiro que se prevé na Lei de Ordenación de Minería de Galicia do 2008. Está sen aprobar. Control ambiental efectivo, retorno territorial obrigatorio e participación cidadana real desde a planificación hasta o permiso de investigación e rematar co permiso de explotación do recurso mineiro. E nós temos unha alternativa, claro que sí, creemos na minería, pero con garantías. O PSDG defende unha minería sostible, compatible coa legalidade europea e coa saúde pública e co equilibrio territorial. E propoñemos que se aprobe xa un plan sectorial mineiro, garantías financieras reais e fianzas suficientes. Por qué? Porque veñen juniors mineiras, fondos de especulación que son cascarón e que non teñen realmente solvencia económica para especular cos nosos recursos mineiros. E temos moitos exemplos aquí en Galicia. Retorno territorial garantido con fondos comarcais, emprego local e participación municipal obligatoria. Por tanto, estamos contra un mal modelo mineiro, que é o que ten hoxe a Xunta de Galicia, contra un modelo onde se sacrifican territorios en garantir beneficios, nin seguridade, nin respeto medioambiental. Por iso, emendamos a proposición do PP. E, sobre todo, para poñer o foco da competencia da Xunta. Quen autoriza os permisos de investigación? Quen autoriza os permisos de explotación das minas? A Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Recursos Mineiros, que depende da Consellería de Economía e Industria. Deixemos de ser cómplices, que a maior parte, o 80% das iniciativas que se aproban neste Parlamento se dirixen ao Goberno de España. Eso respetar este Parlamento, señor Lorenzo. Señora Iglesias. Bueno, nós defendemos, en definitiva, unha minería con futuro, non unha minería que estrague o noso futuro. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Iglesias. E a quenda agora do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Acabamos de escoitar posiblemente unha das frases máis elocuentes do que levamos de período de sesións. E vou non citar porque creo que merece a pena ser repetida. Galiza está sentada en riba dun tesouro. Sí,
concordamos. Galiza está sentada en riba dun tesouro, o Partido Popular quere venderlle esa cadeira ás súas empresas amigas. Branco en botella, señorías. Por certo, señor Lourenzo, voulle dar un pequeno consello. Vostede remataba a súa intervención falando da sumisión a China. Non o poñan nun tuit, non vai a ser que o teña que retirar horas despois. Bueno, vamos ao asunto, entón. Que pretenden con esta iniciativa, señor Lourenzo? A que ven hoxe traer esta iniciativa que basicamente non di nada? Seguir facendo. Bueno, eu entendo que aposta de longo, non, esa escenificación para dar a coñecer ese informe da USC, decía vostede. Informe que, por certo, pedimos a través do artigo 9 e aínda non nos facilitaron, pero os medios de comunicación xa o teñen, non? Informe da USC, que falaremos máis adiante del, pero no sentido práctico que se trata de que Galicia entre no club das economías que fornecen ao precio que sexa estes materiais por unha relocación productiva que ten máis que ver coa industria militar e coa maquinaria de guerra que co benestar da cidadanía. Aínda que para iso teñamos que destruir o xeoparque do Ortegal ou a Serra do Galiñeiro, por certo, recentemente declarada espacio de interese local. Porque se falamos en serio de materias primas fundamentais, o mínimo sería definir unha política mineira de país, o que queremos explotar, onde queremos explotar, con que límites ambientais e sociais, con que participación pública, que isto a vostedes chirríalles moito, e con que retorno económico para o país. O que fai o Partido Popular nesta PNL é o mesmo que ven facendo nas sucesivas leis de acompañamento, modificar a lei da minería para abrir portas e dicirlles ás empresas, vos ide facendo que despois xa iremos amañando a lei según conveña. Propoñen convocar recursos mineiros entre previamente definidos criterios claros, transparentes e vinculantes, e isto é regalar a industria mineira a xestión dos recursos do país. Isto non é política pública. Isto é converter a Galicia nun territorio low cost. E isto non é algo puntual. Abonda con mirar o que levan facendo na política enerxética, na política mineira. Xa fixo a señoría do Partido Socialista un repaso polos fracasos mineiros do país. Pero no sector eólico non nos quedamos atrás. O resultado de aplicar ese método de tramitar a toda costa proxectos sin xeito nin traza é a intervención judicial. Interveñen os xuíces anulando autorizacións, suspendendo proxectos, corrixindo unha vez e outra a Xunta por non respetar a súa propia normativa, por vulnerar a legislación ambiental. E esa é a orixe da parálise judicial que hoxe vive o sector eólico. Non é culpa das manifestacións, non é culpa das faixas, é culpa dunha maneira de gobernar baseada na improvisación, na falta de planificación e na conveniencia que a presión empresarial. E o que fai hoxe o Partido Popular caminaría a repetir exactamente o mesmo erro. Voltan de novo a valle táctica de facilitar prórrogas, flexibilizar procedementos e tocar a lei pola porta de atrás. E saca a peito o señor Lourenzo que fixeron onte neste mesmo Parlamento, botar man de novo dese subterfuxo da lei de acompañamentos para modificar a lei da minería. E agora o Partido Popular con esa modificación abre a porta, por exemplo, a que se sigan explotando os recursos mineiros mentre se tramita unha prórroga ou unha nova concesión. Isto significa na práctica permitir que continúen os traballos que van ser avaliados de novo as súas consecuencias ambientais e sociais. Nunha actividade como a minería, con todo o impacto que ten, a avaliación ambiental non pode ser un trámite decorativo que esquiva prorrogando dereitos, ten que ser unha condición para seguir explotando o recurso. E non só isto, cada cambio que introduce na lei da minería, a través da lei de acompañamento, non aporta seguridade xurídica, achega discrecionalidade, achega incerteza, incluso tamén para os que queren investir, incluso tamén para os promotores. Hoxe modifica a inspección mineira, como acaban de citar aquí mesmo, mañá modifica as prórrogas e sempre con unha visión, sen unha visión de conxunto, sen unha planificación a medio e longo prazo. En vez dun país planificado, temos unha Galiza low cost, un territorio de saldo onde a norma se retorce segundo o proxecto acadando sempre o mesmo resultado. Conflitos sociais, recursos nos tribunais, anos de bloqueo e ninguna política pública seria nin para o clima, nin para a industria, nin para o rural. Por certo, o rural necesitado de territorio. A maiores, o cinismo do Partido Popular chegou ao punto de presumir na súa iniciativa da Axenda do Impulso a Minería Sostible Galiza 2030. Un documento cheo de intencións, pero sen resultados na práctica. Non hai práctica porque non hai plan sectorial de actividades extractivas. Non hai mapa vinculante de zonas compatibles nin de zonas excluídas, tal e como exixe a propia lei.
A súa axenda convertiuse nunha coartada propagandística, mentras as decisións de verdade tómanse vía leis de acompañamento, sen que de verdade creen a planificación mineira 2030. Cumpran a lei de minería. Mentras non fagan iso, falar de minería sostible é só marketing institucional. E para botar máis leña ao lume, temos que falar de Recursos de Galicia. Temos que falar do que está facendo a Xunta a través desta empresa, Recursos de Galicia. Por unha banda, a Xunta é a administración que ten que autorizar ou denegar proxectos mineiros, como o da mina de Doade en Ourense, non? É quen ten que garantir o interese xeral. Pero, por outra banda, a propia Xunta está presente no capital social de Recursos de Galicia, cunha terceira parte do mesmo, que isto é moi significativo. E Recursos de Galicia agora entra no capital social con un 10% da promotora da mina de Doade. É dicir, vostedes collen os cartos públicos, os cartos todas as galegas e colegas para converterse en socios minoritarios dunha mineira privada. É dicir, son vostedes os mesmos, teñen que dar a autorización aos vostedes os que queren tirar de beneficio. Xuíces e parte, señorías. Por certo, Recursos de Galicia, esa empresa que naceu para socializar os beneficios dos proxectos enerxéticos e mineiros do país, e agora dedícase a mercar chatarra eólica, mentre se presentan como un gran planificador da transición enerxética. Galiza necesita unha política mineira propia, asentada na planificación, na participación social e na defensa do territorio e na soberanía dos seus recursos. Na soberanía real, non a que acaba de citar vostede aquí. E den sentido a esas palabras, a esa das nosas vellas reivindicacións de pechar ciclos productivos. E para que vexan que non é un mantra isto de pechar ciclos productivos, un mantra do BNG, voulles ler un párrafo dese informe da USC, que non é un informe da USC. Vostedes dixeron que era un informe que estaba avalado polo USC, pero que en asina. Ese informe é un traballador de Cobra San Rafael, que é o delegado do Colexio de Xeólogos, que non hai colexio de xeólogos no país, non? Bueno, pois nun dos últimos párrafos nas conclusións dice este informe, vou ler textualmente en idioma cervantino: es moi importante incidir en la implementación de procesos de refino que permitan obtener el producto final en Galicia, para poder ponerlo en disposición de la industria de nuestra comunidad y crear proyectos tractores que dinamicen industrialmente comarcas. Ben, ata este colexio de xeólogos forano nos dá razón. Miren, non imos aceptar, non vai negar, non imos aceptar Galiza sexa o territorio de saldo de ninguén, non imos aceptar que nos releguen a ser unha terra de sacrificio mentras o valer engadido e as decisións marchan fora do país. Queremos unha Galiza que decida, que aposte por pechar ciclos industriais e non só pola extracción. Vostedes sigan ca súa Galiza low cost e nós seguiremos pulando por unha Galiza con futuro e dignidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Turno de peche para o autor da proposición, señor Lorenzo. Gracias, presidenta. Señora Iglesias, sabe o que é para chorar? Sabe o que é para chorar? O que estamos vendo no seu partido estes días. Iso sí que é para chorar. E tamén sabe o que é para chorar? Sabe o que é para chorar tamén? O que é para chorar é o uso que se fixo por parte do seu partido da empresa do uranio, Enusa. Vostede pode comprobar perfectamente o uso torticero que se fixo e que dá, non, demagoxia, non, é realidade. Consulte a prensa, consulte a hemeroteca, de demagoxia nada, información. O que pasa é que vostedes viven na súa burbulla, no seu mundo paralelo, no seu mundo sanchista, e todo o que pasa fora parece que están inmunizados. Eu non sei que lle pasa aos socialistas galegos que están inmunizados á realidade e á verdade. Polo tanto, de demagoxia, aquí non me fale porque vostede tamén trae unhas cantas dosis. Ainda lle quedou unha pouca por aquí, por certo. Mire,
Esas condicións que vostede pon, señora Iglesias, esas tres condicións que vostede relata unha e outra vez cada vez que sai aquí, porque o seu discurso é repetitivo, xa é un pouco cansino, por certo. Eso está recollido na Lei de Medidas, unha lei de medidas que vostedes votaron en contra, unha lei de medidas que tuvo que aprobar este grupo, afortunadamente porque contamos ca maioría e ca confianza que depositaron en nosos galegos e as galegas. E vostedes non apoiaron esas iniciativas. Vostedes gabábanse e decían unha e outra vez, tanto os nacionalistas como vostedes, que calquer proxecto que viñera a Galicia tiña que repercutir no territorio. O goberno de Alfonso Rueda fixo unha lei na que se recollía que todo aquel proxecto que viñera tiña que deixar beneficios no territorio. E vostedes votaron en contra. E iso vailles a perseguir sempre. Sabe o problema, señora Iglesias? O problema é que o que mal anda, mal pensa. E quizáis vostedes creen que nós somos como a vostedes, que nós lexislamos para beneficiarnos a nós e aos nosos amiguetes. E iso ten a exclusiva o Partido Socialista neste país. Eu pregunto, vostede dixo aquí varios proxectos que achacoulle á Xunta que se fixeran mal as cousas. Dígame vostede, que se fixo mal en Corcoesto? Que se fixo mal en Corcoesto? Ten oportunidade para dicilo aquí nalgúnha intervención que vai a facer. Dígame vostede que é o que se fixo mal en Corcoesto. En Corcoesto había un proxecto, non cumpliu e non se aprobou. O mesmo que se vai a facer con todos os proxectos que están enriba da mesa nestes momentos, señora Iglesias. Señor Golpe, sabe o que pasa? Que o seu discurso de espolio e depredación xa está moi caduco, Eu creo que xa está moi caduco ese discurso. Podelles funcionar para xuntar uns miles de persoas e mobilizar algunha xente que cada vez, por certo, é menos, porque cada vez a xente está un pouquiño máis farta das mobilizacións aos que os convocan vostedes. Non me extraña, porque o ritmo que levan é maratoniano, é maratoniano. Ten que ir rematando, señor Lorenzo. Sí, vou rematando. Eu creo que chegados a este punto o debate xa deixou clara dúas cousas. Primeiro, que non saben o meu apelido, son Lorenzo, non Lourenzo, para empezar, que Galicia ten por diante unha oportunidade histórica e que esta Cámara debe decidir se quere ser parte da solución ou parte do problema. Escoitándose a vostedes co seu inmobilismo e a crítica obcecada, prefiren formar parte do problema, está claro. Nós pedimos unha ruta de folla concreta que abre a porta da autonomía estratégica, a porta da investigación e innovación e a porta da responsabilidade compartida. E, señorías, pénseno, teñen tempo antes da votación. Apoiar esta iniciativa e apostar por Galicia, por un futuro con emprego, innovación e soberanía, eso que tanto piden os do BNG. Negarse é renunciar, é aceptar a dependencia de outros e hipotecar o noso mañá. Nós ofrecemos responsabilidade e progreso. O resto, o seu, é inmobilismo, é negacionismo dun futuro próspero para Galicia. Sobre a emenda? Sí, sobre a emenda, señora presidenta. Señora Iglesias, vostede volve a traer aquí como emenda unha iniciativa que xa se debateu en esta Cámara e nós xa xustificamos o noso posicionamento e votamos en consecuencia. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.